Señor conselleiro, xa que a voceira do BNG falou de cine, dixo tres películas, eu vou a decir as tres que identifican para min este goberno. Volver a empezar, porque parece sempre un goberno recén chegado e que despois de 7 anos ven a presentarnos un futuro cheo de proxectos, non un balance de casi 2 legislaturas, que é o que deberían de empezar por facer todos os que veñen aquí a presentar os últimos orzamentos dunha legislatura que é a segunda do goberno Feijóo. Volver a empezar, Miami Vice, porque tivemos un presidente da Xunta de Galicia que en calquer outro país de Europa tería dimitido, primeiro por aparecer nunha lancha planeadora, o máis puro estilo de Sonny Crockett con un narcotraficante e por mentir no Parlamento acerca da súa relación e acerca de cando acabou esa relación. Que isto non sorprenda e que este señor non dimitise, fala de que temos que esforzarnos moito para acadar un listón democrático que para min sexa saudable. E por último, El Padrino, porque este mismo presidente, que xa era indigno por esta cuestión de ser presidente, acaba de amparar a un presidente da Diputación, Ourensana, que Señor Sánchez, nunhas céntrese gravacións na aparece. cuestión. Isto é a Señor cuestión. Sánchez, prégolle, por favor, Estamos no céntrese na Parlamento. cuestión. Un Debate de orzamentos, presidente que Consellería recoñece en de gravacións que Industria. enchufa xente, Por que favor, señor manipula Sánchez, notas de céntrese exámenes vostede na cuestión. e que lle prometeu a unha señora un posto de traballo na deputación e que saia o presidente da Xunta, porque neste momento xa era indigno este señor de Señor presidir a Sánchez, céntrese deputación vostede na de cuestión. Ourense, pero Debemos dende onte, quen é estar indigno de nun presidir debate de orzamentos, aínda que a as Xunta súas de Galicia e o declaracións señor Núñez Feijóo, parece lle que interese aínda por riba, pouco aínda esta por riba de amparar consellería. Señor estas Sánchez, actuacións, prégolle volva á cuestión. exerceu Se non de chamareina a experto atención e retirareille a palabra. Como muller, debería de, polo Señor menos, exixir Sánchez, dentro do seu como grupo muller, respete esta que non se presidencia e amparen céntrese que na un cuestión. presidente Como culpabilice a muller, muller neste céntrese e caso. respete a esta presidencia, El lle padrino, prego. quero decir, non se pode ter un ambiente democráticamente respirable con estas declaracións do señor Feijóo, que di, ademais como experto en Código Penal, que non hai delitos en unha das súas partes en Señor nunca acordado, Sánchez, é dicir, por que esta muller segunda dá vez, emprego. chámolle a Ten moito que cuestión. ver que a política de emprego isto, porque unha das principais industrias creadoras de emprego en Ourense parece ser que era a Diputación, polo que vemos. Polo tanto, esas son as tres películas coas que identificamos a este goberno tan nefasto. E por outra banda, e xa que non se pode falar de política no Parlamento de Galicia e de hixiene democrática dun señor que non debería de seguir ni un día máis como presidente dunha institución como esta en calquer outro país europeo, non seguiría, só pode seguir por unha desvergoña total. Ben, falaba...